Stolcia Farm desembarca en Rianxo. Comezaron as obras da sede que terá a empresa no polígono do Té, onde se envasará o peixe que críe en todas as súas granxas. Esta mañá comezou de forma oficial a construción da nova planta de Stolcia Farm en Rianxo. Hoxe colocouse de forma simbólica a primeira pedra, aínda que a maquinaria estaba xa repartida polo extenso terreo no que se levantará a sede da firma no polígono do Té. Ali centralizarán o corte e envasado do peixe que se críe nas granxas que esta empresa líder en agricultura ten por toda Europa. Hoxe damos un paso adiante no que representa o compromiso da nosa empresa coa innovación, a calidade e o respeto polo noso entorno. O noso novo centro de adecuación á primeira venda aquí en Rianxo será unha instalación de última xeración deseñada para garantirlle aos nosos clientes, aos nosos consumidores de todo o mundo os produtos de máis alta calidade e sostibilidade. Este proxecto non é só unha nova planta, é un símbolo da nosa visión para o futuro. Xa que afirmou que o propósito que seguen é o de asegurar que as vindeiras xeracións sigan a desfrutar de peixe excepcional, esta nova planta supón un investimento de 45 millóns de euros e prevese que as obras rematen a comezos do 2028. A colaboración coas institucións locais é fundamental para que este proxecto sexa un éxito e reafirma o compromiso que Stolcia Farm ten con o crecemento e desenvolvemento de Galicia. Finalmente, quero expresar o meu agradecemento ao equipo de Stolcia Farm, a todas as persoas que fixeron posible este ambicioso proxecto. Estamos encantados de seguir adiante nesta viaxe para transformar o noso negocio, ampliando os límites da innovación, fortalecendo o noso compromiso coa calidade e a sostenibilidade. Cando xa estea en funcionamento, a fábrica procesará preto de 14.000 toneladas de peixe ao ano. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, afirmou que a chegada de Stolcia Farm ao municipio é un fito, xa que se trata dun proxecto que marcará o futuro da vila e da comarca. Grazas aos responsables de Stolcia Farm por escoller o noso municipio como sede deste novo ambicioso proxecto. Un proxecto industrial que conta cun investimento de máis de 40 millóns de euros e que xerará máis de 170 postos de traballo directos e moitos outros indirectos. Detrás desta primeira pedra e das moitas outras que compoñerán o futuro complexo, hai moitas caras, moitas familias e moitos pequenos e medianos negocios tamén, que dunha maneira ou de outra se verán beneficiados deste importante investimento. Estou convencido, como dicía, de que este proxecto marcará un antes e un despois e que será un auténtico revulsivo para toda a nosa zona. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, participou neste acto oficial onde reivindicou o liderado de Galicia no sector da agricultura e abogou por atraer á comunidade novos investimentos deste eido, ademais de destacar a aposta de Stolcia Farm no territorio galego. Empezaron a la arriba, na Mariña, teñen un plan de expansión ambicioso no que, desde logo, como decía, o noso interese poder acompañarles, por suposto tamén, o recordaba o alcalde de Rianxo, dos concellos onde se van instalando e xerando moitos postos de traballo con inversións importantes directos e indirectos. Por lo tanto, unha primeira pedra sempre é un acto simbólico, a demostración de como se fan as cousas e que é unha primeira pedra onde xa se está traballando. Rueda afirmou que Galicia é unha potencia en agricultura, xa que agrupa máis de 2.500 empresas nas que traballan 4.500 persoas, sector no que se facturan 247 millóns de euros anuais, posición que Rueda busca reafirmar atraendo a máis iniciativas. Apostar por estes novos enfoques da riqueza que dá o mar é absolutamente fundamental e, polo tanto, que se sades unha parte máis desa Galicia calidade que exportamos por todas partes e cada un dos vosos produtos a xente os disfrute e pregunte fora de Galicia de onde veñen, é dicir que veñen da Galicia calidade das empresas que saben facer as cousas ben. Por lo tanto, seguide contando con o noso apoio mentras sigades facendo as cousas ben e, por suposto, decirlle o alcalde de Rianxo e a súa corporación que seremos os primeiros interesados xunto con eles a que todos os compromisos expresados e todo o cumprimento da normativa que ata agora esta empresa veu observando de xeito modélico aquí o faga especialmente.
Tras a intervención do presidente da Xunta, introducíronse diferentes elementos nunha cápsula do tempo, o programa das festas da Guadalupe do 2025, moedas, xornais do día e unha pedra. A urna de cristal trasladouse a un cubo de formigón que pasará a formar parte da infraestrutura.